O PNV dá a legislatura por rematada. Os nacionalistas vascos aumentan a presión sobre o goberno e o seu líder Aitor Esteban volve pedir eleccións. Unha nova advertencia que coincide co inicio do xuízo contra o irmán de Pedro Sánchez polas presuntas irregularidades na súa contratación pola Deputación de Badaxoz. Pedro Sánchez comparecerá no Congreso. Galicia vai estrear o vindeiro ano unha planta de captación de CO2 bioxénico, unha materia prima imprescindible para avanzar na economía circular. Alfonso Rueda visitou esta mañá as instalacións da empresa en Curtis. Defendeu a capacidade do rural para atraer investimentos industriais innovadores e que contribúan á transición ecolóxica. Accidente mortal no Carballiño. Unha muller de 66 anos faleceu e un home quedou ferido de gravidade tras a colisión entre os seus vehículos. O impacto foi tan forte que os coches quedaron emborcados e os seus condutores atrapados, polo que tiveron que ser liberados. Comezamos. Boas noites. Os escándalos de corrupción que rodean o goberno afastan os seus socios. O PNV, un dos aliados máis leais, aumenta a presión sobre o Executivo e pide a Sánchez que convoque eleccións por segunda vez en menos dunha semana. Os socialistas falan dunha operación para derrubar o Executivo por medios pouco democráticos. La legislatura, ha llegado a su fin. O líder do PNV dá a legislatura por acabada e Aitor Esteban pídelle de novo a Pedro Sánchez que convoque eleccións. Este año, debería hacerle este año. Pero nin o presidente nin o seu gabinete contemplan esa opción. Hay un gobierno al que se quiere derribar con métodos, desde luego, nada democráticos. Os socialistas sospeitan das últimas causas abertas, como a de Zapatero ou a entrada da UCO en Ferraz. Respeto a la justicia, pero sé distinguir una casualidad de lo que no es una casualidad. Estamos asistiendo en directo a un show, Pero non convencen o socio de goberno a sumar. Ya está bien, es una vergüenza. En iso, Yolanda Díaz coincide co líder do PP. La redada de ayer fue la redada al sanchismo en su conjunto. Todos os partidos, salvo PSOE, piden que Sánchez compareza no Congreso. Creen que as explicacións que deu en Roma son insuficientes. El presidente está lejos de la realidad, le falta información o tiene demasiada. Os socios habituais non ocultan o seu descontento. La situación se ha vuelto absolutamente insostenible. Lo que le libra a este gobierno de caer es que la alternativa es infinitamente peor. O PP aféalle esa postura. Los socios están siendo unos colaboradores necesarios de este desastre generalizado. Núñez Feijóo promete facer todo posible para cambiar o goberno. Y cuando digo todo, es todo. E volver retar os socios a que forcen a súa caída. O suposto home de palla de José Luis Rodríguez Zapatero quedou sen abogado tras levantarse o segredo da causa. O letrado de Julio Martínez renunciou por diferenzas irreconciliables na estrategia de defensa. O empresario tivo que designar unha nova abogada. A UDEF sinala a Julio Martínez como un dos homes clave na rede de influencias atribuída ao expresidente do goberno. Outra das frontes xudiciais abertas para Pedro Sánchez está en Badaxoz. Na audiencia provincial comezou o xuízo o irmán do presidente do goberno. Senta no banco acusado de ocupar un posto que a investigación cree que foi creado a medida para él. David Sánchez e Miguel Ángel Gallardo intentaron evitar a prensa, entraron no xulgado pola porta de atrás. Os dous teñen unha estrategia clara. Una pura invención. Esto es mentira. Queren anular a causa. O abogado de David Sánchez clama contra a instrucción. Los delitos que nos traen aquí no aparecen en la denuncia. E defende que o delito está prescrito. La raíz está podrida. Esto es una falacia. Señor letrado, no levante el tono de voz. Discúlpeme, señoría. Bien. O expresidente Gallardo pide a nulidade parcial do caso. Nadie puede ser acusado por hechos que no han sido materia de la instrucción. A estrategia de Gallardo é demostrar que non puido haber enchufe, pois cando se creou a praza de David Sánchez, o seu irmán, Pedro Sánchez, xa non mandaba no PSOE. Gallardo e Sánchez sentan no banco dos acusados xunto con outras 11 persoas, todas acusadas de presuntos delitos de prevaricación e tráfico de influencias. A defensa de outro dos acusados recusou a sala. Sí existe, evidentemente, una falta de imparcialidad objetiva. Pero desde el momento en que se nos dice se actuó con pulcritud, no surgen dudas, ya no hay ni siquiera la apariencia de imparcialidad que permite estimar la recusación.
As acusacións populares piden 3 anos de prisión e 12 de inhabilitación para Sánchez. A Fiscalía pide a absolución de todos os implicados. O xuízo comeza despois de coñecerse unha campaña supostamente orquestada por Ferraz contra a Suiza que iniciou o caso con sucesivas denuncias infundadas. Pedro Sánchez vai comparecer no Congreso dos Deputados tras as últimas investigacións xudiciais que rodean o PSOE. O anuncio prodúcese tras a presión dos socios despois da entrada da UCO na sede de Ferraz e a imputación de Zapatero. A comparecencia de Sánchez prevese cara a finais de xuño, unha vez se celebre o Consello Europeo en Bruxelas e, polo tanto, despois da declaración de Zapatero na Audiencia Nacional. Tamén está en marcha o xuízo da Operación Kitchen. O exministro do Interior co PP, Jorge Fernández Díaz, di que se enterou da suposta espionaxe a Bárcenas pola prensa e que nunca falou diso con Mariano Rajoy. Fernández Díaz dixo que soubo da Kitchen, a suposta operación parapolicial para roubar información ao ex-tesoreiro do PP, Luis Bárcenas, a través dos medios de comunicación. De nadie, ni por arriba, ni por abajo, ni por la derecha, ni por la izquierda. Nadie me habló de esa que hoy conocemos y que nos tiene aquí, ¿no?, como Operación Kitchen. O ex-ministro do Interior está acusado de ser o máximo responsable da espionaxe a Bárcenas con cargos fondos reservados. Fernández Díaz, que só respondeu a preguntas do seu abogado, sinalou que, como ministro, non se implicaba en cuestións operativas. La intromisión, atrevo a calificarlo así, en cuestiones operativas no forma parte de la competencia y la responsabilidad del ministro del Interior. Bueno, y ya cuando me ha comentado de confidentes, pues, le voy a decir, en absoluto, vamos. Antes declarou Francisco Martínez que fora o número 2 de Fernández Díaz no Ministerio. Tamén negou que ordenara espiar a Bárcenas. Os Estados Unidos e Irán acadan un preacordo para estender o alto o fogo durante outros 2 meses. Segundo ese documento, Teherán volverá a permitir o paso de barcos polo Estreito de Hormuz sen cobrar peaxe. A cambio, os Estados Unidos levantarán o bloqueo marítimo imposto ao país persa. O futuro do programa nuclear iraniano discutirase máis adiante. Este preacordo, confirmado por fontes da Casa Branca, só está pendente da aprobación final de Donald Trump. A Comisión Europea concede a España 500 millóns de euros para axudar os agricultores a comprar fertilizantes. As axudas distribuiránse en forma de subvencións directas. Os beneficiarios recibirán entre 22 e 55 euros por hectárea. Bruxelas estima que estes cartos permitirán paliar ata o 70% do encarecemento dos fertilizantes, precisamente a consecuencia da crise de Oriente Medio. Galicia vai estrear o vindeiro ano unha planta de captación de CO2 bioxénico, unha materia prima imprescindible para avanzar na economía circular. Alfonso Rueda visitou esta mañá as instalacións da empresa en Curtis. O CO2 fósil vai ser substituído polo CO2 bioxénico, unha materia prima que na planta de Curtis se vai obter a partir da fermentación do millo e que se pode empregar para terapias médicas no sector agrícola, no alimentario e tamén como combustible, sobre todo para barcos e avións. Estamos orgullosos de transformar lo que era considerado un residuo en un recurso que pueda abrir y fomentar mercados vinculados a los combustibles renovables o produtos químicos sostenibles. Alfonso Rueda reivindicou a capacidade do rural galego para atraer industrias innovadoras vencelladas coa transición ecolóxica. Alá os que se negan por sistema a decir que non queren as cousas, os que por sistema din que o fagan noutros sitios, porque por desgracia o que non se quere nun sitio vai a outro. E nós queremos que si se cumple, si se é riguroso, e se se crea riqueza, que esa riqueza se crea aquí. Vertex investirá en Galicia 60 millóns de euros nos 2 próximos anos. Os 7 buques máis impresionantes da Armada Española navegaron esta tarde pola ría de Vigo, convertida nun auténtico escaparate naval. Entre elas, púidose ver o portaeronaves Xoán Carlos I, o maior buque de guerra construído nunca en España. A exhibición forma parte dos previos da celebración do Día das Forzas Armadas que se celebra por primeira vez na cidade olímpica, cuxo acto central terá lugar o próximo sábado. Todo un acontecemento que vai congregar en Vigo preto de 4.000 homes e mulleres dos exércitos de terra, do mar e do aire e que está atraendo Patricia Vilar centos de visitantes.
Sí, a celebración do Día das Forzas Armadas será o evento máis multitudinario do ano na cidade, cun programa de actividades que inclúe exhibicións aéreas, terrestres e navais e unha grande exposición militar que está despertando moito interese. Ás 3:30 da tarde, mañán, en Augas da Ría de Vigo, terá lugar unha parada naval presidida polo rei Filipe VI, no que participarán esos 7 buques que vimos hoxe, tamén 2 patrulleiras da Garda Civil. Máis tarde, ás 5:30, na praia de Samil, unha exhibición das capacidades dos 3 exércitos. Iso mañá, pero o día grande será o sábado, co desfile civil e militar presidido polos reis de España e o que vai asistir tamén a ministra de Defensa. Uns actos que se poden ver aquí, pero que se non, se hai interese, podense seguir tamén en directo, porque todos os vai retransmitir esta casa, a Televisión de Galicia. Grazas, Patricia. E o aeroporto de Santiago retomou hoxe a súa actividade. O Rosalía de Castro recibiu xa con normalidade os primeiros voos logo de algo máis dun mes de obras. A estrela do día foi un novo enlace, o avión que une Santiago con Nova York. O Rosalía de Castro volve a actividade máis internacional ca nunca. E a pesar dos tempos convulsos e o distanciamento entre continentes, dende hoxe unimos a capital espiritual de Europa coa capital do mundo. Cóctel de benvida para recibir o voo inaugural chegado dende Nova York, unha conexión directa que fai as delicias dos viaxeiros. Vamos 2 o 3 veces al año. Hay una maravilla. Podemos marchar desde aquí. O sea, como maravilla. Maravilla. Pues esto es mucho más cómodo. Os que van de aquí para ali e para os que veñen de América do Norte. Camino del Norte and come here and then fly out. Para os que fan o Camiño do Norte, esta conexión directa é perfecta, di o vicepresidente de United Airlines. A Lavacolla reabre ampliando a carteira de rutas, coa vista posta en ser quen de defenderse da competencia de Porto e Avilés. Creo que se abre unha nova etapa na que esperemos boas novas, boas noticias, novos destinos. Co regreso dos pasaxeiros volve a vida aos negocios. Ganas de volver y del jaleo y la gente y el contacto con todo el mundo. Contentos, con ganas de remontar durante el mes perdido. As obras remataron uns días antes mesmo do que estaba previsto. A cidade de Vigo vai recuperando a normalidade tras 4 días de folga do lixo. Tras chegar a un acordo para poñer fin ao conflicto, os operarios traballan para retirar as preto de 1.500 toneladas de residuos que están acumuladas nas rúas. Hai zonas, como a de Samil, onde, como viron, se van celebrar gran parte dos actos das Forzas Armadas que xa están limpas, pero aínda serán necesarios varios días para recoller todo. Un aumento salarial do 15% puxo fin á folga. Dimite o alcalde de Vilamartín de Valdeorras. O socialista Enrique Álvarez Barreiro deixa o cargo despois de máis dunha década como rexedor. Abandona a alcaldía e tamén a política, argumentando razóns persoais e familiares. O pleno de renuncia está previsto o 8 de xuño, aínda que seguirá como concelleiro durante unhas semanas. A tenenta de alcalde, Xerezade Núñez, será a nova rexedora. As familias con ingresos anuais por debaixo dos 35.000 euros van pagar como máximo 62 euros o mes en mediciñas. Cando se pasen dese tope, o resto das que precisen vanlle sair de balde. É unha das novidades da reforma do copago farmacéutico que aprobou hoxe o Congreso. A cantidade máxima que imos pagar polos medicamentos vai depender da renda. Nas máis baixas, os que cobran menos de 9.000 euros ao ano, o tope vai ser de 8 euros. Máis asuntos deste xoves, unha muller faleceu e un home quedou ferido moi grave nun choque entre 2 vehículos no Carballiño. A Garda Civil investiga as circunstancias do brutal accidente. Demetrio Morenza. Si foi pouco despois xa da 1 do mediodía de hoxe, xusto neste punto no que nos atopamos, a muller falecida circulaba co seu vehículo sentido Cea cara a súa casa, despois xa de pasar esa rotonda que une precisamente coa A53, cando por causas que se descoñecen outro vehículo todo apunta con unha velocidade moi por riba do límite establecido neste punto, pasou literalmente por riba desa rotonda, non a bordeou e colisionou por detrás do vehículo da muller. Un impacto tan forte que provocou que os 2 vehículos embolcaran, que se viran afectados varios coches que estaban estacionados nun arcén e que fora necesaria tamén a intervención posterior dos bombeiros para escarcerar os 2 conductores. Os equipos sanitarios desplazados ata aquí intentaron por todos os medios reanimar primeiro a muller que estaba encarcerada, pero falecía poucos minutos despois. O home que conseguiron rescatar e reanimar, trasladarnos directamente ao hospital onde permanece ingresado en estado crítico.
O accidente produciuse contra 1 da tarde. Varios particulares alertaban do choque de 2 turismos á altura de Seoane, no Carballiño. Ambos conductores estaban atrapados. Neste Peugeot 2008 branco que quedou emborcado na calzada e unha muller de 66 anos. Unha vez rescatada e a pesar dos esforzos dos servizos médicos, só puideron certificar o seu falecemento. Tamén tiveron que sacar do amasillo de ferros o condutor do outro vehículo, un Citroën C4 que tralo impacto saiu disparado varias dúcias de metros e desfixo outro coche aparcado antes de quedar, como ven, fora da calzada. O condutor, un varón de mediana idade, tiña feridas moi graves. Foi estabilizado no lugar e evacuado a un hospital. A Garda Civil investiga as circunstancias do choque. Tomaba pegadas na saída da A53, de onde se supón que viña un dos vehículos implicados no accidente. Tamén dos sinais e danos que foi deixando nunha rotonda no percorrido que fixo despois do impacto inicial. E 3 persoas quedaron feridas nunha colisión múltiple esta mañá en Melide. Un dos camións implicados transportaba gas. O ferido máis grave é o condutor precisamente deste camión que foi liberado polos bombeiros de Arzúa e evacuado en helicóptero. Os outros 2 feridos eran os ocupantes dun vehículo que recibiron o impacto por detrás. Asaltan unha vivenda en Vigo nun roubo absolutamente limpo. Os ladróns levaron as xoias que o matrimonio foi xuntando ao longo dunha vida xuntos. Valoran as perdas económicas nuns 12.000 euros. Foron a tiro fixo. Oro, solo oro. Ni los relojes, que tengo un par de relojes más o menos buenos. Tenía algún anillito y pendiente de oro de esos que te pones siempre. Eso sí se lo llevaron. Todo lo demás lo tiraron, todo por aquí. Aquí teníamos esta caja, que es donde metía las cajitas todas con todas las cosas, las de joyería, las de todo. Uns 12.000 euros entre xoias e algo de cartón efectivo, a colección que contaba a historia de máis de 50 anos xuntos. Tenía un anillo que mi hija la mayor siempre me decía, mamá, cuando tú no lo uses, no puedas, me lo pasas, y era el anillo de, pues teníamos 18 años. Para identificar as xoias na policía tiraron de algún familiar dos eventos nos que ela lucía os seus pequenos tesouros. La típica pulsera rígida y algunas más, los típicos collares con gemas y con verdes que a mí me encantaban, todas esas cosas que le tienes ilusión y que te gustan y poco a poco pues él me las iba regalando. Tocoulles a eles, pero no mesmo edificio había varias portas marcadas con tiras de silicona. Identifican 3 presuntos incendiarios na comarca de Terra de Celanova. Investigadores de Medio Rural e da Policía Nacional detectaron un patrón común en 3 incendios intencionados nun curto espazo de tempo a pasada primavera. Xunto a outras probas, puideron vinculalo cos ocupantes dun vehículo que foi visto nas inmediacións dos 3 focos. Seguro que coñecen a plataforma chinesa Temu ou mesmo mercaron algo, pois Bruxelas multouna con 200 millóns de euros por vender produtos ilegais. A Comisión Europea acusa a compañía de non supervisar os riscos de algunha das mercadorías que ofrece, mesmo produtos para bebés. A investigación comezou en outubro de 2024. Desde entón, os expertos da Comisión Europea detectaron a venda a través de Temu de xoguetes para bebés que sobrepasaban os límites de substancias químicas permitidas ou que presentaban riscos de asfixia, cargadores que non superaban as probas básicas de seguridade ou xoias e roupa que tampouco cumprían os estándares sanitarios europeos. Bruxelas acusa a plataforma chinesa con máis de 130 millóns de usuarios na Unión de non vixiar os riscos dos produtos que ofrece. Tamén lle reprocha empregar un sistema de algoritmos para as súas recomendacións que favorece a compra de produtos ilegais. Our message is clear. If you want to access our market of 450 million consumers, you have to respect our rules. Period. Temu ten agora 3 meses para presentar un plan de acción que resolva as deficiencias atopadas. Do contrario, enfrontarase a novas multas. Os 200 millóns de euros de sanción son a maior imposta ata agora baixo a recente lei de servizos digitais. Supera a de 120 millóns imposta a Xe, a rede social de Elon Musk, o pasado decembro.
Seguimos falando da crónica xudicial. A Audiencia Nacional anula a sentenza que absolveu a Ana Duato por fraude fiscal e ordena repetir o xuízo contra ela e o seu marido. A actriz defende a súa inocencia e carga contra a Axencia Tributaria. Di que non ían permitir que a súa sentenza sentara a xurisprudencia. A sentenza ditada en xullo do ano pasado absolvía a Ana Duato ao non quedar acreditado que soubera que estaba cometendo un delito fiscal. Argumentaba que podía estar mal asesorada na forma de tributar o IRPF, coa que chegou a defraudar máis de 800.000 euros. O mismo dicía do seu marido, que tamén quedou absolto. Case un ano despois, ambos terán que volver demostrar a súa inocencia. A Audiencia Nacional estimou o recurso que presentou a Avogacía do Estado e ordena repetir o xuízo cun tribunal diferente. Considera que a sentenza está coxa, que non se xustifica suficientemente porque os exime de responsabilidade penal. A Sala de Apelacións rebaixa ademais a condena do principal acusado, o asesor Fernando Peña, de 80 a 78 anos de cárcere, porque un dos delitos contra a Facenda xa prescribira. Pero terá que volver a xuízo na parte que afecta ao asesoramento fiscal que fixo ao matrimonio. Faleceu o neumólogo Juan Suárez Antelo, referente no Hospital Clínico de Santiago. Exerceu como coordinador de urxencias, foi tamén investigador do Grupo IDIS e directivo da Academia Médico-Cirúrxica. Suárez Antelo, de 55 anos, foi un rostro moi coñecido por traballar en primeira liña durante a pandemia da COVID e tamén foi referente no tratamento de enfermidades como a EPOC. Xardíns públicos convertidos en auténticos paseos botánicos que nos descobren historias de outros tempos e latitudes. Falamos das plantas e árbores exóticas que conviven ca nosa vexetación autóctona. Pasear polos xardíns de Méndez Núñez na Coruña permite observar gran variedade de especies vexetais exóticas. Teñe moita presencia e, aparte, hai exemplares moi desarrollados e con moito valor. E xusto detrás miña, o que poden parecer dúas palmeiras, non o son. Estamos ante dúas quentias, unha planta que se utiliza actualmente moito como planta de interior, pero realmente o seu boom foi na época victoriana. Das antípodas procede tamén o metrosidero, que conta na Coruña cun exemplar de máis de 200 anos. En plena floración está este frondoso ombú, originario da Pampa Argentina. Está máis cercano de ser da familia das herbáceas que un árbol en sí. E por seu gran tamaño e amplitud daba moita sombra tanto aos viaxeiros como ao gando e por iso chamaselle tamén bella sombra. Como especialista, Nieves pon en valor estes exemplares. Eu creo que todos os árbores teñen moito que contar, case todos curiosidades, case todos aplicacións, folclore mismo. Paisaxe urbana que dá testemuño da historia, como esta agrupación de ciateas, un tipo de fieitos remanentes do carbonífero, fai máis de 300 millóns de anos. A Revolución Industrial foi gracias a este tipo de fieitos, dado que toda a madera que destes fieitos produciu o carbón que logo se utilizaría para quemar nesas máquinas. Con esta cita do experto galego Jorge Lorenzo, do que foi alumna, Nieves convídanos a descubrir outros paseos botánicos. Hai unhas semanas coñecíamos os gansos de Fernando, seguro que os lembran. Este trouxeno da Feira de Santos, estaba ali a vender porque se pegaba con todos. Andan por aí por esos campos, o que queren é auga, se poden bañar, que lles encanta, van aí ao prado, bañanse. Por aquel entón, os gansos estaban en tempo de cría. Pasaron as semanas e deses ovos saiu unha nova familia. Os novos gansiños descobren o mundo segundo os seus pais. Corren de aquí para acolá explorando a contorna. Aprenden a mover o peteiro, a cortar as ervas e ata a controlar o territorio. Unha nova xeración que hoxe queremos presentar como a familia do Telexornal Serán. Hoxe falamos dunha viaxe que cambiou a historia da fotografía. A de Robert Frank, que percorreu os Estados Unidos durante varios anos, nas décadas dos 40 e dos 50, buscando unha ollada máis profunda da sociedade. Imaxes que retratan un país, pero lonxe da estética, presenta unha visión honesta e crúa, máis crítica, a segregación racial, a alienación urbana e a obsesión polos cartos e o consumo. Esta serie, chamada Os Americanos, podese ver completa por vez primeira na Fundación Telefónica de Madrid. Ata mañá. We
for each other.